fumarse un porro en este momento equivaldría a fumarse 4 ou 5 porros dos anos 80-90. ¿No? A industria que fixo foi conseguir modificar a planta e aumenta considerablemente a cantidad de tetraidocannabinol, que é justamente o principio psicoactivo. O 40% dos rapaces que consumen cannabis en Galicia e en España xa o fai con menos de 15 anos.